Dos administracións que a veces tamén nos tiramos as orellas, pero que estamos de acordo en proxectos importantes como este. Un dos fitos máis importantes da cultura galega do ano 2013. Pensar que o primeiro premio de fotografía contemporánea era o que nace con vocación de intimidade. Que se vai a converter nun referente a nivel estatal. Un produto cultural que de alguna forma dé a conocer os nosos autores. O máis importante é que este premio que siga facéndose todos os anos para poder que se poidan facer proxectos fotográficos que se cheguen a realizar. Gustaría felicitar a todos os participantes. Quedamos absolutamente desmolados, vemos que o xurado tuvo que traballar moito vendo moitísimos proxectos, chegamos de 8 países. Este proxecto mestura memoria, mestura documentación, mestura un xeito de proceder experimental, mestura escenificación e mestura imaxes totalmente oníricas que entran de cheo no plano da contemporaneidade. Houve unanimidade para decidir que este era o premio, sin dúbida alguna, ademais. Parece que hoxe se fecha un círculo máxico que ten que ver coas viaxes seguramente de Daniel a Terrachá, nosa, o millor, a partir desta 31ª edición, porque o que comezou un Nues, pois, o comeza outro, agora mesmo. Estou tan contento, tan satisfeito, tan orgulloso de todo isto. Sobre todo, quería darles as gracias ás persoas maiores, as que están e as que xa non están. Foron moitos ratos con eles, que creo que foron placenteros para eles e sobre todo para mí. Creo que estas fotografías falan fundamentalmente da emoción da ausencia, do significado do silencio, das voces que xa non se oen, dos recordos que xa non se entenden. Felicitar a Fundación Víctor Rosado por o traballo tan importante que realiza no reino da fotografía. A importancia que ten a Fundación Mérito Losada porque supón de recoller a súa memoria e a súa actividade práctica, a de crear espazos de libertad, de creación. Os 4 capítulos porque son moi significativos na miña memoria personal, pero son estes 4 non outros porque tamén son significativos na memoria dos meus vecinos da Terrachá. Son recordos que